A Biblioteca da Universidade de Vigo está composta por unha rede de 11 bibliotecas situadas nos campus de Vigo, Ourense e Pontevedra, que están abertas de luns a venres en horario continuado. E ademais, en épocas de exames, algunhas amplían o seu horario nocturno e abren as fins de semana. Na biblioteca atoparás salas para o estudo individual e silandeiro e tamén espazos para o traballo en grupo. Atoparás toda a información sobre os servizos que ofrece a biblioteca na súa páxina web. Para chegar a ela, entra na páxina principal da Universidade de Vigo e preme en Biblioteca, na parte superior da pantalla. A máis dos horarios e os datos de contacto das distintas bibliotecas, dende o apartado Atopar información, accédese a unha ampla oferta de recursos científicos e académicos, formada por libros e revistas impresas e digitais, bases de datos, medios audiovisuais, etc. No apartado Servizos bibliotecarios relaciónanse unha serie de servizos que a biblioteca ofrece para facilitar as angueiras de aprendizaxe, docencia e investigación na Universidade de Vigo. Accedendo a biblioguías, dispós de diversas guías elaboradas pola biblioteca, arrombadas en grupos. Entre elas están as temáticas, que recollen recursos de información nos distintos eidos, as de apoio á docencia e aprendizaxe, con recomendacións para axudarvos na elaboración de traballos académicos, as de apoio á investigación, etc. Como estudante de grao, podes levar en préstamo, identificándote coa tarxeta universitaria, ata 5 obras a semade durante 14 días e renovables automáticamente ata 2 veces, de non teren ningunha reserva feita por outra persoa. Lembra de volver as obras no prazo correspondente, senón será sancionado durante un período de tempo. E lembra, na biblioteca estamos para axudarche e ofrecemos formación e asesoramento na busca, xestión e uso da información. Así que, de precisárelo, contacta connosco.